Moi boas, María. Ola, Marina. Vamos falar de un libro moi especial. Porque... De un libro de peto, para empezar, ¿verdad? De peto, edición de claro, peto, tal edición cual. De peto. Vamos a empezar por aí. E despois que temos varios CDs... Vamos contar a historia primeiro. Veña, temos pues contar primeiro a historia, empeza. Non se pode descubrir todo nada, así nada. Antes de empezar. A narrar, María, a narrar. No, mira, a ver, o libro que traemos hoxe titulase Xosé Afonso Vivo, é unha edición portuguesa. O editor, que é Xosé Mozas, indo un día no coche con uns amigos, puxeronlle un CD para escoitar, e el escoitou a voz de Xosé Afonso. Entón, quedou así un pouco sorprendido e descubriu que era pois unha grabación que se fixo dun concerto que dou Xosé Afonso o 23 de febreiro de 1980 en Carreso, que pertence a Viana do Castelo. Bueno, pois, o norte de Portugal. As súas más chegou tamén, a raíz deste descubrimento, chegou outra grabación, este era do Teatro Avenida en Coimbra, de maio do 68. Entón, bueno, decidiron poñerse a investigar, e Adelino Gómez, que, entre os dous, un investigou e outro dixo, pois isto, hai que publicalo porque son dous concertos, dúas grabacións inéditas deses concertos, non? Entón fixeron ben moi documentado, con moitísima fotografía, con reproduccións de xornais da época, xa ves, documentos incluso oficiais, non? Garda Nacional Republicana, todo eso, pois, arredor pois, da época de Xosé Afonso, destes concertos, e o que fixeron foi unha edición especial, numerada, de 2.875 exemplares, que inclúe dous CDs. Cada un deses CDs trae o concerto, no, a grabación dese concerto, íntegra do concerto. Dese concerto inédito, e a maiores detrás trae isto que é un vinilo, ah, un vinilo que trae, un vinilo que trae oito cancións dese concerto do Teatro Avenida de Coimbra. Oh, que delicadeza. Así que realmente eso é unha edición de coleccionista. ¿No? Sí. Pois eso, creo que a sorpresa foi boa, porque dese concertos non se sabía que houvese grabación. Que houvese grabación, ¿no? E recuperaron entonces, esas grabacións que... e agora ofrécenos neste exemplar, neste libro tan, Xosé tan fermoso. O Vivo. Entón, para quen non coñecera ou quen non bueno, escoitara a Xosé Afonso, creo que as novas xeracións sí, pode que sí, non, pero menos. Os de mediana edad para arriba todos coñecen ou coñecemos quen foi Xosé Afonso. Creo que está ben para saber, non só escoitalo, sí, porque trae moita historia, sino unha historia, datos, porque ademais a historia de... Moi ben documentado. A historia del tamén é un pouco a historia de Portugal. A historia contemporánea dunha parte de Portugal e de España. Podemos falar de finais das dúas dictaduras. Entón, creo que é moi interesante, e aparte de ser interesante, desde logo, que está moi, moi cuidada sí, a edición. De coleccionista moi ben, pois, para ler e para escoitar. Non perdan este libro, podemos atopalo aquí en Couceiro. Porque a edición é moi limitada, non? É unha edición limitada, sí. Pois xa saben, apuren porque quedan poucos exemplares.